Sanisec, hombre, como non vai a estar presente unha da empresa referente, punteira, galega, que traballa non só para o benestar dos galegos, senón da España completa. E máis aló. Samuel, moi boas. Moi boas, como estamos? Bueno, Sanisec presente na feira máis grande de Galicia, unha delas. Desde logo, a máis grande, sin duda. Bueno, contanos, que é isto de Sanisec para os despistados? Pois Sanisec é unha empresa que nace en Ourense xa fai uns anos, que nos especializamos no diagnóstico e tratamento de humedades. Humedades como son a condensación, capilaridades, que a maior parte da xente, en maior ou menor medida, temos todos na casa. Co cal é unha empresa que facemos un diagnóstico especializado para cada cliente, cada lugar, e logo, se hai posibilidad de que podamos garantizar calquera tipo de tratamento que temos, compartímoslo con eles. Aí se basa todo. Facer un diagnóstico específico desa humidade que non todas son iguais, nem moito menos. Non. Cada humidade é especial. Por qué? Porque cada casa, cada tabique, cada ladrillo, cada pedra é un mundo aparte. Co cal, o máis importante desto xa non é o tratamento, é o diagnóstico principal. Unha vez que temos o diagnóstico ben feito, o que vamos a facer xa é un tratamento especializado, pero principalmente o que vamos é facer un diagnóstico, eso é o principal. Bueno, un tratamento que despois se reafirma cunha garantía de 30 anos que reafirma que o traballo que se está facendo é realmente de longa durabilidade. Sí, correcto, e a garantía máis larga que temos é hasta 30 anos, que sería a capilaridade. Temos garantías diversas, pero todos os tratamientos nos que nos basamos son tratamientos garantizados. Non facemos nada nunca jamás se non podemos garantizar ningún tipo de tratamento. Hai alguna zona por central ou en Galicia que estén exentas de humidade, vamos, que non teña presenza Sanisec, que digan, vea, pois aquí... Non, Sanisec está en toda Galicia, en cada recuncho de Galicia. Vamos... E a humidade igual tamén. Sí, desde logo, a humidade en maior ou menor medida todos o temos na casa. E despois eso, vamos a cada recuncho, non hai aldea que non vayamos a visitar. Estamos en Galicia, pero xa non só en Galicia, que é a principal zona onde queremos traballar, senón que tamén estamos en Asturias, Castela e León, Madrid. Vamos un poquinho estendéndonos a medida que a capacidade podemos mellorala. Claro, deshumidificador. Bo, malo, recomendable, é un parche? O deshumidificador simplemente é un parche. O problema é que atallalo. O deshumidificador é moi bonito para secar roupa, quizás, pero para arreglar un tipo de humedad como é a condensación non é viable. É un instrumento moi pequeno que non está enfocado para iso. Temos tratamientos xa garantizados para tratar ese tipo de problemas. A condensación, derivados, como poden ser vaos nas ventanas, hongos, que é o máis habitual, non? En cada casa, en cada recunchos pequenos ou grandes, temos hongos na roupa, olores, déficits de calefacción. Eso todo deshumidificador non o vai arreglar. Aí estamos nós, dando tratamientos garantizados para erradicar ese tipo de problemas como a condensación. Bueno, pues ata o domingo, Sanisec, aquí, para calquera tipo de información, para calquera tipo de asunto, porque fan ese diagnóstico totalmente de balde. Correcto, nos desplazamos totalmente de balde, porque, repito, o diagnóstico é para o cliente, para nós. Nós non podemos saber se vamos a reparar nada, e o cliente o que necesita é saber o que ten, é porque se produce. Unha vez que as dúas partes sabemos o que ten e por que se produce, aí xa falamos de tratamentos. Pero, mientras tanto, o diagnóstico é totalmente gratuito, nos desplazamos totalmente gratuito, e nada, que poden vir por aquí tamén, que estamos hasta domingo, desde logo, na feira de Silleda. Perfecto. Que lles atenderán, pois, mira, están vendo este vídeo, están escoitando esta entrevista. Mira, que non podemos agardar máis con esta humidade que temos aquí no salón, na oficina, no piso, agora que temos de verán. Pois, Sanisec, aproveiten a visita a Semana Verde de Silleda para falar coa xente de Sanisec e con todo o equipo, que está aquí presente ata o domingo. Correcto. Moitísimas gracias a todos, porque incluso onte xa tivemos unha boa acollida e xa nos viñeron xente de outros anos a traer a parientes. Onte xa foron 3 personas que nos trouxeron a fillos, veciños, e que boa acollida. Dá gusto empezar así a feira. Así comenzan, como acabarán? Pois eso, lembrando que Sanisec son os profesionais que nos fan falta pois no día a día no tema de humidades. Aquí, na Semana Verde de Galicia en Silleda. Gracias. Moitísimas gracias a vos. Un placer.